Na proposta presentada polo Goberno Municipal da Pobra que se debatía hoxe en pleno figura destinar íntegramente a achega de 2022 a gasto corrente. A achega 2022, que son 164.531,60 euros, vai ir íntegramente destinada ao gasto corrente. Por outro lado, a achega 2021, que son en total 96.715,14 euros, van ir destinados a investimentos financieramente sostibles, neste caso, obras de pavimentación, non? E de dotación de pluviais. Estas obras enmarcadas na achega 2021 centraránse fundamentalmente en rúas do casco urbano como Rafael Dieste, Manuel Murguía e Alexandre Bóveda. No que respecta ao plan complementario, cunha dotación de 146.000 euros, inclúense dous proxectos de gran envergadura, un deles o saneamento do Conchido, que suporá a terceira fase da mellora do Camiño Real. Consistirá no asfaltado, no pavimentación hasta o límite co Concello de Boiro, pero tamén nos independizaremos do servicio de saneamento, que sempre estivo conectado ese tramo con Boiro, o bombeo que está situado en Escarabote. Nos colocaremos un bombeo propio e evitaremos calquera tipo de problemas que están xurdindo por ese compartir esa rede, non? Temos problemas de vertidos na zona de Conchido. Outro proxecto enmarcado no plan complementario inclúe tamén unha intervención no eido rural, como é a mellora na contorna do cruceiro da Buín. A humanización e a seguridade do cruceiro de Santo Isidro. Creemos que se fai unha mellora na seguridade porque se vai ampliar a carretera, se vai a poñer uns adoquíns e se lle vai colocar uns bancos e unha zona verde nunha zona moi importante, sobre todo porque é o noso rural. Mención aparte merece o post social cun investimento de 73.000 euros, dos cales a Deputación financiará máis de 50.000. Irán destinados a dar continuidade a 3 programas dirixidos a persoas en risco de exclusión social ou situación de dependencia. Unha vivenda de emerxencia que se cubreu, que dispón de 5 plazas, que se cubreu no seu inicio cando a pusemos en marcha. O éxito desta vivenda é que neste momento 2 das persoas que estaban ali xa encontraron vivenda e xa puderon, digamos que salir ou deixar libre o que é esta vivenda. Polo tanto, para nós son actuacións moi importantes. E despois, a outra actuación que vai máis ligada a persoas maiores, persoas dependentes, é o comedor sobre rodas.